acabamos de ter a reunión diaria de seguimento da folga en Galicia cos 7 xerentes das áreas sanitarias e comparezo co director xeral de Asistencia Sanitaria para trasladar os datos da folga e do seguimento en Galicia. Quería, en primeiro lugar, contextualizar que esta folga que estamos a sufrir en Galicia en realidade é unha folga convocada a nivel nacional polo colectivo médico en relación á modificación do proxecto do Estatuto Marco do Goberno Central e do Ministerio de Sanidade. Os datos de seguimento da folga son similares aos de onte. A nivel global, o seguimento é de un 19,3%, por actividade asistencial o seguimento en atención hospitalaria é de un 24,5% e en atención primaria de un 5,6%. O importante é reiterar a actividade que se está perdendo, a actividade médica que se está suspendendo por culpa desta folga, que a día de hoxe, cos datos agregados ata o día de onte, representa unhas 35.000 suspensións de actos médicos. Desglosado, se suspenderon 788 cirurxías, 13.000 consultas en atención primaria, 19.000 consultas en atención hospitalaria e aproximadamente unhas 2.000 probas complementarias. Volver a insistir o que dixo o conselleiro estes días, que lle facemos explícitamente un chamamento á ministra da Sanidade para que poña un pouco de orden, para que se sente cos colectivos médicos, porque esta folga está tendo un impacto importante nas comunidades autónomas. Nos, por parte da Xunta de Galicia, o que estamos é a intentar minimizar, en calquera caso, os efectos desta folga, facendo as reprogramacións que necesitamos, garantindo os mínimos e, volver a insistir en ese chamamento á ministra para intentar solucionar este conflito. Moitas grazas.